Mouras do bosque, abride a folla e a herba, que a noite me garde, que a casa me leve. Moura do monte, moura do río, ábreme a pedra que trai o frío. Moura da serra, moura do mar, ensíname o camiño pra descansar. <coughs> Moura do monte, moura do río, ábreme a pedra que trai o frío. Aínda que puidésemos pagalas, non servirían de nada. Es o home máis bo que coñecín. E sei que farás todo o posible para que as nosas nenas non pasen fame. Papá vai atopar traballo ben cedo, xa verás. Lembras a nosa árbore? Alí vin as mouras por primeira vez. Cela. Sei que farás calqueira cousa por coidalas. As dúas. Mañá levará un desgusto cando non o atope na cancela. Os cans, cando non serven para cazar, son un estorbo. E é peor cando se volven vellos. Ademais, non podemos ter outra boca a que alimentar. O diñeiro non tería por que ser un problema. Non podo estirar máis a miña pensión. Papá xa se encargou de que non tiveses que facelo. Eu quedei orfa coa idade da túa irmá. Apenas entraba diñeiro na casa e había débedas dabondo. Pero grazas á avoa, sempre había un prato na mesa. Foi ela quen me ensinou todo o que sei sobre a caza e os seus códigos. Non apuntes a nada que non sexa un animal. Non dispares se non é por defensa ou por fame. E a máis importante, baixo ningún concepto, dispares a un ser humano. Nin siquera para se nos alimentar. O teu pai rompeu o código. Fin da discusión. Disparou para se defender, cal é a diferenza? Levou a arma para roubar e ten ben merecido estar na cadea. Xa o podían deixar saír por Nadal. Non habería un sitio para el nesta casa. Xurou que ía facer todo o posible para nos dar de comer. Pois esta noite comeremos sen el. Non vai sentar nesta mesa, porque nesta casa non hai un sitio para un asasino. Vale, irei debullando as fabas mentres ti saes buscar a cea. Non. Este ano eu debullarei as fabas. Tes 14 anos. É hora de que pases á caza maior. Basta un disparo para capturar calquera cousa. Se precisas do segundo, quererá dicir que non estabas lista, pero non che fará falla. Eu tamén estaba moi asustada cando fun cazar a miña primeira peza. E esa noite comemos o corzo máis grande que había no bosque. Avoa. Vai canto antes. Eu chamarei á nena para que me veña a axudar. E aproveitarei para encargarme de Sultán. Basta unha bala de chumbo para curta distancia. Daralle unha morte rápida a un vello amigo e non lle dará máis ca un segundo de dor. Isto é o amor pola natureza que a miña avoa me ensinou. O mesmo que o teu pai non foi quen de aprender. E iso é o que vas coñecer ti esta mesma tarde. Hoxe serás ti quen trae a cea á nosa casa. Sultán! Sultán! Veña. Pai. Fuxe, veña, fuxe, fuxe rápido, fuxe! Sultán! Sultán, que pasa? Sultán, ven aquí. Sultán! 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 Sultán, ven aquí. Sultán! Desta non tiveches tan boa puntería, eh? <laughs> Será la gran, e polo que vexo tampouco tes balas. Queres unha desculpa? O do meu pai xa non ten arranxo, pero non consinto que ninguén se quede cos cartos da miña familia. <laughs> Refíreste a ti e ao miserable de tu irmán. Pensas que alguén vos vai botar en falta se morredes de fame? Claro. <laughs> Acaso viríalle moito mellor os cartos á túa familia, non ás túas fillas. Vamos facer unha cousiña. Papá, papá, onde estás? Papá, escóitasme? Quieto. A besta do meu irmán a ten retida e non a verás ata que vexa os cartos no meu peto. Ou prefires que chamemos a túa nai e a convidamos á festa? Déixame o aquí. Teño que falar coa miña filla. Creo que non estás en posición de negociar. Non te vou levar a tos cartos ata que sepa que ela tamén. Así que, xúroche que como lle fagades algo, ti mais eu saímos de aquí cos pés por diante. Sígueme. Filla? Papá, onde estás? No bosque. Vou camiño a casa. Hoxe ceo convosco. A avoa di que hoxe tiñas traballo. Déronme o día libre. E deuche tempo chegar desde Portugal? Desde onde? A avoa di que atopaches traballo alí e por iso nunca vés a casa. Saín cedo. Non estarei na casa. Ti pórtate ben, vale? Quen é este señor? Un amigo meu que veu de visita. Non lle fagas enfadar, eh? Vai quedar a cear? Filla, lembras o poema que te ensinou mamá? Por que non mo recitas? Estaba a moura peitándose, co seu peite relucente. Veu un mozo e levoulle o seu peite de ouro fulxente. Ai, miña nena moura, peitéate co peite, quen cho leve consigo xa nunca se deite. Moura encantada, moura da fonte, dame o teu peite de ouro brillante. Moura do río chamada, quen che quite o encantamento levará contigo á prata. Agora que tes os cartos, dille ao teu irmán que solta a miña filla. Esto non compensa nada. Non podes devolver o que me quitaches. Foi un error, eu non quería disparar. Pero xa me tes aquí, solta a miña filla e dispárame. Éramos unha familia moi unida. A nosa nai morreu de maior, dounos tempo a facernos a idea. Pero noso pai, en cambio, asesinado a sangue frío. Xa che dixen que me dispares. E se o fago, que? Non saberías nunca o que se sufre ao perder a alguén querido. E iso non sería xusto, non crees? Non teñas medo. Pronto rematamos e poderás voltar a casa. Sultán fuxiu. O can? Os animais son máis listos ca nós. Antes da cea xa o tes de volta. Que lle estabas a dicir ao teu pai? Os cánticos das mouras. Os que? Miña nai decía que as mouras atopábanse neste bosque cada Nadal e cantábamolos para que nos protexeran dos males. A túa nai xa non está, verdade? Hoxe fai un ano. Por que non mos cantas, para facer tempo? Deixa. Dille ao teu irmán que solta a miña filla e mátame a min. Eu son o asesino do teu pai. Dille ao teu irmán que deixa a miña filla, que solta a miña filla e mátame a min. Eu son o asesino do teu pai. Dispárame. Dispárame a min. Deixa a miña filla, dispárame mátame, mátame. Moura do monte, moura do río, ábreme a pedra que traio frío. Moura da serra, moura do mar, ensíname o camiño para descansar. Moura mouriña, saime da pena, que che dou pan, trigo e viño da cepa. Estaba a moura peitándose, co seu peite relucente veu un mozo e levoulle o seu peite fulxente. Ai, miña nena moura, peitéate co peite, quen che leve consigo xa nunca se deite. Boa noite, Soidade. Boas noites, Arturo. Os veciños deron noticia de que escoitaron disparos no teu xardín. Estaba a limpar unha vella escopeta de caza. Foi un accidente do que ninguén saíu ferido. Ben sabes que teño licencia. Tamén escoitaron disparos no bosque. Iso non é novo, é zona de caza. Pensei que podían ter sido os irmáns, pero non os atopo por ningures. Entenderás por que non che podo axudar niso. Tamén nos chegou a noticia de que o teu fillo fuxiu da cadea esta mañá. Quería comprobar que estabades todos ben. O meu fillo non viría aquí, aínda que eu lle permitise o acceso. Daquela non tes problema en que entre botar unha ollada. A estas horas, a piques de cear, e coas miñas netas sentadas na mesa. Podo voltar mañá cunha orde. En tal caso, mañá será outro día. Boa noite, Soidade. Boas noites, axente.